Boas noites. O presidente da Xunta de Galicia anunciou hoxe a aposta decidida do Goberno galego pola potenciación das enerxías renovables. Fixo durante o acto de conmemoración do 50 aniversario da central hidráulica do Belesar. Núñez Feijóo prometeu ademais unha rebaixa do imposto de transmisións patrimoniais para todos aqueles proxectos que se poñan en marcha neste eido. As enerxías renovables son o futuro e así o entenden dende a Xunta de Galicia. O presidente do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, pediu esta mañá a implicación das industrias na aposta que o seu equipo de goberno está a facer polas enerxías renovables, para o que anunciou unha rebaixa no imposto de transmisións patrimoniais para todos os proxectos deste eido que se poñan en marcha mediante unha bonificación do 92% sobre a cota, algo que se ve reflectido nos orzamentos pro vindeiro exercizo. A implicación das industrias enerxéticas tórnase imprescindible. Unha aposta polas enerxías limpas, a do Goberno galego, que se verá robustecida de xeito inmediato. Nos orzamentos da Xunta que estamos neste momento tramitando no Parlamento de Galicia hai unha rebaixa do imposto de transmisións patrimoniais para todos os proxectos de enerxía renovable que se poñan en marcha mediante unha bonificación do 92% da cuota do imposto. É un impulso ás enerxías limpas que se verá intensificado no caso da eólica e da biomasa. Así o dixo Núñez Feijóo durante o acto de conmemoración do 50 aniversario da central hidráulica de Belesar. Durante este acto, o titular do Goberno galego apostou decididamente polas enerxías que proveñen de fontes inesgotables, polo que asegurou que o obxectivo da Xunta é que durante o período 2015-2020 o 95% da enerxía producida en Galicia sexa renovable. No 2011, o 53% da enerxía producida en Galicia procedeu de fontes renovables. O obxectivo é que entre os anos 2015 e o 2020 logremos chegar ao 95% do total de enerxía producida en Galicia sexa enerxía renovable. Por iso debemos seguir potenciando as enerxías que proceden das fontes naturais inesgotables. Juan Carlos González Santín é o novo líder do PSOE na provincia. Santín foi elexido esta fin de semana nun congreso extraordinario con 94% dos votos. Releva así no cargo a Gómez Besteiro, que foi recentemente elexido secretario xeral dos socialistas galegos. Os socialistas da provincia de Lugo elexiron esta fin de semana a Juan Carlos González Santín como novo secretario provincial do partido. Santín acadou o apoio do 94% dos delegados asistentes ao Congreso e colle así o relevo de José Ramón Gómez Besteiro. O novo líder provincial dos socialistas dixo que está convencido de que o partido está preparado para cumprir a súa única función, a de servir á sociedade onde non gobernan e a de dar respostas e solucións onde si o fan. Santín tamén dixo que despois das municipais de 2015, o PSOE non só manterá a presenza institucional, senón que a incrementará. O seu número 2 será Juan Carlos Ferreiro, que xa formaba parte do equipo de Besteiro. A súa nova executiva renóvase nun 30% e baséase, segundo as súas propias verbas, na militancia. Un cazador de 17 anos morreu esta fin de semana en Ribas de Miño despois de recibir no peito unha bala de rebote. Era a súa primeira temporada de caza e formaba parte dunha cuadrilla de xabarín experimentada. Ademais, atopábase co seu irmán e co seu pai, pero unha bala rebotada dun compañeiro deulle no peito e morreu case no instante. O suceso ocorreu no Monte de Goxe, na parroquia de Ribas de Miño, na tarde do sábado. Ata alí desprazouse un helicóptero que non chegou a tempo. Aínda se están investigando as causas, pero todo apunta a un desgraciado accidente, descartando, polo tanto, unha posible neglixencia. O rapaz foi enterrado hoxe.
clave municipal, os populares desconfían dos receos do alcalde a que os traballadores e usuarios do centro de día Antonio Gandoi participen na investigación do suceso no que un traballador deste centro se disparou a sí mesmo no mes de agosto. A tenor do visto esta mañá nesta comisión que nos preocupan moito os recelos do señor alcalde ante a solicitude do Grupo Municipal do Partido Popular para que participen nesta comisión, teñan voz nesta comisión os traballadores e os usuarios do centro de día. Dende logo, para nós é fundamental, é esencial coñecer a opinión dos traballadores e a opinión dos usuarios, sobre todo dos usuarios do centro. Foi un feito moi grave e que hai que aclaralo e darlle voz a participación, a máxima participación posible para esclarecer este feito. Hai que lembrar, e así tivemos que facelo esta mañá tamén na comisión, que esta comisión de investigación foi creada a instancias do Partido Popular e que pretende aclarar dúas cuestións. Por unha banda, aclarar o disparo acontecido o día 5 de agosto e, por outra banda, aclarar tamén todos aqueles aspectos relativos ao funcionamento do centro. O vindeiro luns se celebra entón a primeira a segunda xuntanza da Comisión de Investigación na que a petición do Grupo Municipal do Partido Popular se solicita a intervención da directora do centro, do xestor da empresa que leva o centro e da funcionaria municipal que coordina os centros. Por último, decir que non estamos a falar de nada novo. Xa hai anos, dende hai anos, o Grupo Municipal do Partido Popular vimos advertindo do descontrol que hai nos servicios sociais e do descontrol ou da falta de control que hai con respecto ás empresas concesionarias e especialmente a empresas que traballan en servicios como este, que traballan con persoas. O Concello de Lugo xa ten en marcha o proceso de recollida de propostas veciñais para a elaboración dos orzamentos de 2014. As suxestións poderán presentarse ata o día 5 de novembro. Un ano máis, o Concello de Lugo convida as asociacións e os colectivos de veciños a facer suxestións de cara aos presupostos do Concello do ano 2014. Dende a Concellería enviámoslle a todas as asociacións de veciños e a todos os colectivos unha carta instándoos a participar facendo as súas propostas de cara a telas en conta para a elaboración dos orzamentos municipales do vindeiro ano. O prazo para que se faigan estas suxestións ou propostas rematarán o día 4 de novembro. O obxectivo que marcamos desde o Concello con esta iniciativa é darlle participación aos veciños e ás veciñas a hora de determinar as prioridades e as necesidades de investimento que faigan as distintas concellerías para o próximo ano, tanto no tocante a obras como a arranxos ou melloras nos barrios e nas parroquias do Concello. No fútbol sala importante victoria do Burela que o mantén nos postos de play-off, mentres o Azcar conseguiu o empate en Zaragoza. Triunfo moi importante do Burela na súa visita á pista dos Ríos Renovables Navarra. O conxunto que adestra Juan Lu Alonso soupo repoñerse do mazazo inicial que supuxo verse por debaixo no marcador por 2-0. A partir dese intre, o conxunto laranxa soupo manter a súa liña de xogo non como en encontros anteriores e sen poñerse nervosos, conseguiron darlle a volta ao marcador ante un rival directo na loita por entrar na Copa.
Os goles de Iago Míguez por partida dobre, Hugo, Isi, Antoñito e Matamoros aupan os mariñanos ao 7º posto da táboa con 11 puntos, a tan só 5 da terceira praza. Pola súa banda, o Azcar Lugo non tivo a fortuna de cara e só puido rabuñar un punto da súa visita a Zaragoza. O conxunto de Diego Ríos xogou un bo partido e foi totalmente superior a un rival directo na loita pola permanencia como é o Zaragoza. O equipo lucense viu como moi cedo, no minuto 4, Víctor Tejela adiantaba o conxunto maño, pero nin co gol en contra os lucenses baixaron os brazos e prácticamente non notaron a ausencia de Chano. De feito, mantiveron un bo nivel en ataque e mesmo estrelaron 5 balóns nos postes, xusto antes de que Antonio Diz, a 18 segundos pro remate do encontro, anotara a igualada. Victoria de prestixio do Breogán en Andorra. Os lucenses derrotaron o máximo candidato ao ascenso despois de remontar 16 puntos en contra. Vitoria de raza e prestixio para o Breogán. Os de Lisardo Gómez conseguiron derrotar o Andorra, máximo aspirante ao ascenso á Liga ACB, nun encontro no que foron de menos a máis e no que remontaron 16 puntos de desvantaxe para retomar a senda da vitoria tras a derrota no derbi ante o Leima Basket. Os lucenses comezaron mal o encontro, cun parcial de 10-0 en contra, desvantaxe que aumentou co paso dos minutos, pero tralo paso por vestiarios, a reacción non se fixo agardar e pouco a pouco os lucenses conseguiron igualar o partido. Logo, nun final de infarto, Dani Rodríguez foi o que mellor dominou os nervos para levar os celestes ata a vitoria. Claro, yo creo que ha sido el trabajo defensivo del equipo. Creo que ha sido magnífico. Y así de entrada, por si se me olvida, quiero decirlo cuanto antes, creo que las estadísticas muchas veces son injustas con los jugadores y en este caso han sido muy injustas con 2 jugadores, ¿no? Yo creo que Alex López y Pablo Almazán han hecho un partido extraordinario, en la segunda parte, extraordinario. Han trabajado defensivamente muy duro contra un muy buen equipo, contra muy buenos jugadores. Bueno, todos en general no, pero estos 2 los destaco porque la valoración la estadística no les da el valor que realmente tienen. Incluso más adelante pues no han estado acertados, pero han generado y han jugado muy inteligentemente. Creo que la clave ha sido, como decía ahora, el trabajo defensivo. Creo que hemos estado más entonados, sobre todo a nivel de concentración, que en la primera parte, que teníamos muchas normas defensivas, muchas variantes durante todo el partido, pero en la primera parte, pues o por despistes o porque, bueno, quién sabe por qué, no llegamos a hacerlas bien y el equipo no estuvo entonado. Agora, con esta inxección de moral, Lisardo Gómez e os seus xogadores xa se preparan para recibir este domingo o Burgos, o outro gran candidato ao ascenso á Liga ACB, e equipo que xa derrotaron a pasada temporada nos 2 encontros de Liga regular. Un gol de Pablo Sánchez deu a victoria ao Lugo ante o Sabadell. Este triunfo outorga aos lucenses a súa mellor clasificación histórica en segunda división. Un novo gol de Pablo Sánchez deu a vitoria pola mínima ao Lugo ante o Sabadell, un triunfo que vale para upar os de Setién ata a segunda posición na táboa, ou o que é o mesmo, ata postos de ascenso directo á primeira división por primeira vez na súa historia. De todos os xeitos, Quique Setién fixo un chamamento á calma e pediu á afección que non se faga demasiadas ilusións, xa que polo momento o único obxectivo segue a ser a permanencia. Segue ingresado un dos feridos na terceira festa do motor de Viveiro. A Federación Galega de Automobilismo denuncia que esta proba carecía dos permisos legais pertinentes e que, ademais, os participantes non tiñan ningún tipo de licenza federativa. Segue ingresado con numerosos politraumatismos, un dos feridos no accidente da exhibición automobilística que tivo lugar o sábado en Viveiro. Segundo informaron fontes sanitarias, o ferido tópase ingresado en Pranta e está totalmente fora de perigo, malia que presenta politraumatismos por mor do accidente.
O sinistro tivo lugar durante a celebración da terceira edición da Festa do Motor de Viveiro, cando un BMW M3 conducido por unha condutora novel saíu do trazado e bateu contra varios espectadores. Unha proba que, segundo denunciou hoxe a Federación Galega de Automobilismo, non contaba cos permisos legais ao ser unha competición con clasificación por tempos e premios en metálico, tipificando a proba como slalom para darlle unha apariencia de oficialidade da que carece. Nun comunicado público, a asesoría xurídica da Federación tamén asegura que os participantes que tomaron a saída nesta proba non tiñan ningún tipo de licenza federativa que os autorizase e cualificase para participar en probas deportivas de alto risco. O escritor gastronómico Javier Ozores asinou exemplares do libro 52 semanas e un brunch, editado por Gadis. A asinatura tivo lugar no hipermercado que Gadis ten na Avenida da Coruña, á altura do número 149. Supermercados Gadis agasalla aos seus clientes con 50.000 libros, sempre que reúnan durante este mes de outubro tíckets de compra por valor de 250 euros. Esta publicación recolle útiles recetas sinxelas e rápidas de facer. Javier Ozores estivo asinando exemplares case toda a tarde e foron moitos os lucenses que quixeron unha dedicatoria. Despedímonos coa mostra de Ramón Conde que se pode ver na Galería Catedral, pero lembren que poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do Grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá.